Ola xente, como vai ese confinamento? Xa sei que todos estades un pouco cansos e cansas, entón eu hoxe, antes de ir dormir, aproveito para lervos un relatiño deste libro de Sechus Ende que se titula Made in Galicia. Hai varios que me gustan moito, pero hoxe escollín este, e titúlase A vendedora de palabras. Ola, boa tarde. Boas. Eu quería unha palabra. Pois moi ben, trai algunha idea? Algo en especial? O certo é que non. Témolas moi variadas. Agora estamos cunha oferta de nomes de flores. Ajá. É que a min as flores... Ok. E que clase de palabra lle gusta? Non sei. É que eu de palabras non lle entendo moito. Se me puidese orientar un pouco... A ver, por exemplo, teño un adverbio incrible. Non hai traducción exacta en ningunha lingua e ten unha precisión indefinida que, en fin, é un diamante único. Claro que tamén ten un prezo de diamante. Eu é que quería algo menos... É un adxetivo? Non sei. A xente oita levar adxetivos cualificativos para dicirlles cousas bonitas ás persoas que queren, ou despectivos para insultar de forma orixinal. Hai insultos que... Non se preocupe, temos moita variedade. A ver, escoite, e pode asegurarme que a palabra que leve non será un invento seu? Será unha palabra de verdade, non? Por suposto, garántollo, que eu só vendo palabras reais, que existen, ou, mellor dito, que existiron. Cando eu vendo unha palabra, entregolles a súa xenealoxía, unha definición precisa, transcripción fonética, o lugar onde foi recollida antes de que fose esquecida e o certificado de propiedade. Ajá. E os verbos? Os verbos son moi útiles, sí? Hainos moi dinámicos e algúns son moi prácticos. Cun bo verbo pode chamarlle polo seu nome a unha acción que ao mellor fai todos os días sen saber como se chama. Ademais andan ben de prezo. Eu traio estes cartos. Chega? A ver, con ese diñeiro pode mercar palabras de primeira. Pois veña, un verbo. Gustalle o campo? Ajá, moito. E as árbores? As árbores encántanme. Subiu algunha vez a unha árbore? De nena, subía e perdíame entre as follas. Unha vez fiquei dormida nunha. Era un... Vaya, non me acordo do seu nome. E gustaríalle saber a palabra que significa subir a unha árbore impulsándose cos brazos e as pernas. Hai unha palabra para iso? Hai? Que curioso. Eu sempre dixen vou subir a unha árbore. Nunca imaginei que se podía dicir de outra maneira. Ben, ás veces esta palabra tamén pode empregarse cando se sobe a outras cousas, como a un tellado, aínda que o seu uso máis interesante ou máis apropiado é cando se utiliza para subir ás árbores. Se decide volver subir ás árbores e lembrar vellos tempos, esta palabra pode ser unha boa compra. Veña, mércolla. Que palabra é? Agarde un momento, por favor. Non me acordo exactamente. Levaba un V, un B... Sempre as confundo. Vou buscala. Teño na trastenda. Aquí está. Teña. A ver. Ajá. É bonita. E soa ben. Gústame. Nese papel vaille toda a información precisa, a conxugación completa, a súa historia e algúns exemplos de uso. Vaia. Mire, o certo é que eu, ademais desta, viña a mercar unha palabra especial, sabe? Especial? Sí, quería mercar primeiro unha palabra para probar. Porque é a primeira vez que merco unha palabra. A ver se me convencía. Mas eu realmente necesitaba outra palabra. E en realidade estaba interesada en... Dígame. Ten nomes de persoa? Son a miña especialidade. Encántanme. Son tan persoais. De home ou de muller? De muller. É que, sabe, estou de 4 meses e os nomes que coñezo non... Xa, son todos iguais.
Pois teñolle uns nomes de muller ben bonitos. Algúns son preciosos. E se merca un, a nena que o leve estará orgullosa do seu nome toda a vida. Desculpe a confianza, non haberá ninguén que se chame así. Por suposto, xa llo dixen, eu só vendo palabras en exclusiva. A súa filla será a primeira en ter ese nome desde hai moito, moito tempo. E tal vez, quen sabe, o nome se pon de moda e en poucos anos hai un montón de nenas que se chaman así. Mais a súa filla será a primeira, ten toda a garantía. Ajá. Eu sempre o dixen, o nome dun fillo ou dunha filla é unha das palabras máis importantes. E podería elixir? Non, a non ser que queira mercar 2 ou 3 nomes e escoller un. Pois voume arriscar. Díame entón un nome para a miña filla. Aquí teño o armario dos nomes de muller. Quere meter a man e sacar un ao chou? Vale, veña. Vou fechar os ollos. A ver se teño sorte. Este? Moi ben. Oh, gustoulle. É precioso. É moi bonito, tiña razón. Creo que nunca me vou cansar de repetilo. Mire, teño unha bágoa neste ollo. Alégrome, acaba de facer unha boa compra. Aquí ten o cambio. Ajá, envólvollas? Non, xa as levo así. Pois boas tardes, e xa sabe, cando necesite unha palabra, veña por aquí. Boas tardes. Boas tardes. Abur.